A delegada da Xunta da Coruña, Belén do Campo, visitou hoxe Comercios en Boiro para presentar as novas axudas de 2,5 millóns de euros que buscan dinamizar o comercio local. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, visitou hoxe varios comercios adheridos á Asociación Boirense de Empresarios para informar sobre as novas axudas para dinamizar o comercio local. A panadería Manuel Ourille e a tenda local Valdani foron dous dos establecementos visitados. A nós, esta visita e que se reconozca o traballo que está facendo a asociación a prol do comercio, pois é un honor e que sigan invertindo como están facendo a Xunta de Galicia aquí en Boiro, porque os resultados están aquí á vista, non? A Xunta destina 2,5 millóns de euros a estas axudas que buscan reforzar a profesionalización do sector e mellorar a fidelización da clientela. Para esta nova convocatoria, as solicitudes estarán abertas ata o 12 de marzo. Son axudas orientadas para que estes comerciantes podan facer labores de dinamización importante para que en toda a época do ano se podan achegar clientes non só desta vila, sino tamén do entorno con diferentes promocións que según eles entendan poden facer chegar a xente. Belén do Campo animou ás asociacións de comerciantes a solicitar as axudas que beneficiarán ás entidades sen ánimo de lucro que representen como mínimo 50 negocios retallistas. Destacouse as campañas de éxito realizadas na comarca e a importancia de mellorar a competitividade do comercio local. A asociación vai a seguir traballando a prol do comercio local, que nos vamos a sumar este ano outra vez a subvención para ver se a volvemos a conseguir. Como xa sabedes, fomos dos 5 concellos finalistas e nada, estamos moi contentos de seguir traballando así e darlle gracias á Xunta de Galicia por quitar este tipo de axudas para os centros comerciais abertos. A delegada tamén resaltou que, grazas ás axudas do ano pasado, as asociacións de comerciantes de Boiro e outros concellos da comarca xa levan realizado campañas de gran impacto, como as de Nadal ou a Noite Aberta Ampliada. Estamos a falar de 5 localidades desta área del Barbanza onde xa foron preto de 300.000 euros, o que vai dirixido para as asociacións de comerciantes. Estamos a falar na provincia da Coruña de 800.000. A delegada tamén destacou o apoio continuo da Xunta para mellorar o sector e consolidar a súa capacidade de adaptarse aos retos do futuro.